ciudadanos, parécenos que a avaliación máis demoledora fixo nas súas entrevistas o presidente da Xunta, cando dixo que a partires de agora iban a tomarse en serio o tema do emprego. Non se pode resumir de outra maneira nin máis acertada nin máis demoledora, repito, o que ten sido o goberno de Feijóo. Ni máis nin menos que un goberno que ata o momento non fixo nada en termos de dinamismo das empresas, en termos de darlle un pulo á nosa economía, en termos de políticas activas de emprego, en termos de axudar aos homes e as mulleres de Galicia a que tiveran emprego, a que o conservaran, a que o mantiveran, e en termos de que os sectores estratégicos empresariais de Galicia contaran con axudas. Non fixo nada, repetimos, para tomar medidas en ese sentido, e á vista está que a situación hoxe económica e social de Galicia é moito peor que a de fai un ano. Parálise administrativa, ineptitude e ineficacia da meirande parte dos conselleiros, anulación de obras, escasa licitación de obra pública, renuncia expresa do Goberno da Xunta a actuar como un goberno e a facer algo polo desenrolo e por actividade económica e de emprego. A Permanente tamén avaliou moi positivamente a resposta que ten recibido a nosa proposta dun pacto polo territorio. Como saben, hoxe constitúese a ponencia parlamentaria para a modificación da Lei do Solo e esperamos que tamén ao longo dos próximos días se poida constituir a ponencia non legislativa para avaliar o plan de ordeación e de usos do litoral tal e como lle propuxemos o Goberno da Xunta e o conxunto das forzas políticas. O PSDG está realizando, inicia hoxe con unha reunión en Carballo, iniciou, en realidade, xa fixemos o pasado venres, pero hoxe iníciase de maneira oficial cunha reunión en Carballo, unha serie de xuntanzas cos portavoces municipais, alcaldes e alcaldesas, secretarios xerais, en definitiva, responsáveis políticos daqueles concellos afectados polo plan de ordeación do litoral para avaliar o contido do mesmo, para explicar cales son as principais eivas que ten este plan e as propostas que os socialistas faremos chegar a esa ponencia non legislativa co gallo de mellorar un documento que ten que ser estratéxico para os municipios costeiros, pero que ten que significar tamén un documento económico e con un valor intrínseco económico moi importante. Falamos de municipios que teñen que ter un papel moi singular no desenrolo económico e social, municipios que agrupan a meirande parte da poboación galega e que teñen que ter un tratamento ben singular en estes momentos de crise económica. Temos que decirlle a xente que vive neses municipios costeiros donde poderán facer as súas casas, que instalacións industriais van a ter a posibilidade de establecerse, cales van a ser eses sectores económicos prioritarios que se van a desenvolver en esos municipios costeiros e, en definitiva, falarlles non solamente de urbanismo, senón tamén de estrategias económicas e de estrategias sociais. Polo tanto, vamos a iniciar, como lles digo, esas reunións que terán lugar en Carballo, o vindeiro xoves na Costa Atlántica, o luns en Pontevedra, e así sucesivamente. Tamén iremos a Mariña, a Lucense e a propia comarca da Coruña para ir traballando sobre o terreo e facendo un análise considerable, un análise mesmo sobre o terreo do contido do plan de ordeación do litoral. Tamén o Foro de Urbanismo do Partido Socialista vai a iniciar un traballo específico dirixido á mellora deste documento. Polo tanto, unha Permanente que se centrou sobre todo nesa avaliación deste ano que entendemos é un ano perdido, o primeiro
dunha legislatura perdida, perdida en termos de mellora das comunicacións, perdida en termos de mellora económica de Galicia, de creación de emprego e perdida en termos de consenso social. Que decir, se as cifras e os datos económicos son os que son, que decir da perda de consensos en temas tan importantes como a lingua ou como o propio futuro da estrutura financeira de Galicia. Nos esperamos que hoxe o presidente Feijóo faiga un acto de contrición. Parécenos, ademais, moi acaído o lugar que elixiu para conmemorar esta data, porque nin máis nin menos que debería facer ese acto de contrición das cuestións que non só non ten resolto, senón que ten convertido en un problema para Galicia. Dixo fai algúns días o noso secretario xeral. Feijóo non só non resolve problemas, senón que cada decisión convírtese en un problema para Galicia. Decisións sobre a lingua, decisións sobre as caixas, decisións sobre o emprego, decisións sobre cuestións esenciais e mesmo que nunca formaran parte do debate público e do debate cidadá, teñense convertido nun problema. Feijóo debería hoxe facer ese acto de contrición e deixar de ser o problema que ten Galicia para intentar empezar a resolver os problemas que ten Galicia.